O seu propio criterio. O seu camiño, el vai a contracorrente, está moi ben. A cousa é que Erea, xa só polo feito de desplazarse ao punto máis frío de toda Galicia, eu penso que vai recibir moitísimos agasallos, que se portou moi ben. Deber debería, ten o ceo gañado. Falando de gañar, Lamela, ti és de xogar a partida? Eu sí moito. Sí. O tute coa miña Que familia. Bueno, en todas as comidas e ceas familiares, en todas. Ai, pois eu xogaba moito cos meus avós, pero xa non están, entón agora perdín aí un pouco o tino, pero podémoslo recuperar, porque imos ir ata Ourense. Ali hai un bar no que todas as tardes xogan a partida de cartas, e ollo porque tamén xogan o dominó e mesmo se pican. E tamén para eles o máis importante, como nos din, non é xogar, gañar, perder, senón para eles o máis importante é socializar, manterse activos e, sobre todo, estar acompañados. A ver, que triunfa aquí? Bastos. Oh. As 40, aí está. Este é o dominó. Pero é o claro, se é o dominó non é as 40. Claro. Vale, é igual, sexa o dominó, sexa o tute, sexa o que sexa. Hoxe, na hora galega, xogamos a partida. Moi boas, José Manuel, ti é o dono desta cafetería aquí en Ourense dende o ano 82, non? Bueno, sí, abrirse desde o ano 82, nós levamos 5 aniños aí. E aquí leva sendo habitual vir xogar a partida desde os comezos, non? Sí, hai xente que desde o primeiro día hasta hoxe seguen aquí ao pé do cañón. Cal che parece a maior riqueza do feito de vir xogar a partida? De que veñan todos os días e que aquí estén como se fora a súa casa, vamos. A ver, logo está interesante a partida ou non está interesante? Las partidas siempre son muy interesantes. Sí. Siempre son muy interesantes. Además, el dominó es un juego que si juegas una ficha, cambia totalmente el dominó. Lo mejor de jugar la partida es que trabajas la cabeza. Al final, la memoria la estás trabajando constantemente. Y eso al final es bueno. Sobre todo para nosotros, los que ya tenemos cierta edad. Cando vides xogar aquí, sempre xogáis o dominó, xogáis tamén outros xogos. Dominó, depois o estado. Como facedes? Quen perde paga ou como vai a historia? Home, aquí o que gana non paga. Ai, sí. Nós os jubilados prácticamente non fallamos ningún día, únicamente que estiamos enfermos. Aquí vense realmente a xogar a partida ou a arreglar o mundo? Bueno, aquí vense a xogar a partida. Durante o xogo hai que prestar moita atención. Influye un pouco na mente, en agilizar un pouco a memoria e concentrarse, porque isto tamén é un xogo de estrategia. Aquí é a salsa do xogo, discusión de xogadas, pero sin agresión. Eligio, estás xogando aquí unha partida de tute, non? Estamos xogando un partido de tute, de 4. Eu xa xogaba cando era rapaz o tute, alá na aldea. Cal dirías que é o truco para xogar ben o tute? Que che dean ben as cartas. Ai, sí. Logo a culpa é de que reparte sempre. Efectivamente. Ou do que corta. Dirías que as novas xeracións están perdendo un pouco esta tradición de vir xogar a partida? Sí, eu penso que sí, porque xa ves que aquí case xente é de media edad para arriba todos. Porque penso que a xente xoven non lle gusta moito xogar as cartas. Pois non saben o que se perden, Digo xo eu. José Manuel, xa estivemos falando aquí cos teus clientes, cos teus xogadores habituais, e aquí a partida é tan tradición que te lle fixestes un reloxo. Efectivamente, sí, en homenaxe a eles, porque teñen o ben merecido. Claro. Por estamos mirando de fager unhas cartas. Home, digo eu, e as cartas xa as teño aquí, así que co teu permiso vou buscar mesa e xogar un pouco, parece? Venga, vamos alá. A ver se gano e non me fan trampas. Non, por cierto que non. Que hai trampas, falo contigo, Vale, Bótalo, non hai problema. Perfecto. Bueno, a verdade é que hai outras persoas agora mesmo que parece que están a xogar outra partida, pero neste caso do Risk non sei se facendo trampas ou non.